Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis a Faladoiro. Comezamos o programa, como sempre, con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, os que o fan a través de Radio Obradoiro e os que nos ven a través do canal 27 Barbanza. Hoxe volvemos falar do panorama que deixan as eleccións en galegas, da renovación ordenada que se prepara no PSDG, das quinielas que hai, por suposto, sobre quen será o sucesor de Pachi Vázquez á fronte do partido, tamén do debate aberto no SEO do BNG sobre eses malos resultados electorais. En este caso non hai quinielas con nomes, parece que non se cuestiona que Francisco Jorquera será o voceiro da formación no Parlamento. Estes días está Núñez Feijóo de viaxe en Latinoamérica, durante a ponte en viaxe privada, xa a partir de mañá en Brasil, xa con axenda institucional. Falaremos, por suposto, das eleccións en Cataluña. Este venres comeza a campaña de Artur Mas, que este proceso soberanista non o van parar nin os tribunais nin as constitucións. No PP xa din que Mas é un perigo para a democracia. Estes días tamén se fala moito dese manifesto que asinaban 300 intelectuais e profesionais, algúns nomes moi coñecidos a favor do federalismo e en contra desa ola secesionista alimentada, din, dende CiU. Todo isto nunha xornada de loito, logo desa traxedia no Madrid Arena, na que faleceron, como saben, 4 mozas. Hoxe están connosco na mesa do Faladoiro a catedrática de Historia Marta Álvarez. Que tal, Marta? Benvida. Moitas gracias. Ben arroupada, flanqueada por dous xornalistas. Estupendamente. Por Javier Carnota. Que tal, Javier? Hola. Benvido. Por José Castro. Que tal, Pepe? Hola. Benvido un día máis. E nada, imos comezar xa falando, como lles dicía, bueno, do panorama que deixan as eleccións. Dicía eu que está Núñez Feijóo estes días en Latinoamérica, aproveitando para desfrutar, para celebrar a victoria nas eleccións, cun grupo de emigrantes, xa mañá con encontros de traballo en Brasil. Está con el o conselleiro de Economía en funcións. Está despachando os asuntos da presidencia Alfonso Rueda, e a él lle preguntaban estes días se será o novo vicepresidente da Xunta. Dicía Rueda, por suposto, que toca que estará onde lle diga Núñez Feijóo, pero eu pregunto vos se agardades un novo goberno galego con moitos cambios, con moitas novidades, ou un pouco pois na liña do que xa tiñamos. Pepe, por exemplo, haberá un vicepresidente, quen sabe, non? Eso sabe Feijóo e nada máis, non? Que é o que se di e parece que é o certo, non? Profetizar é sempre arriscado, non? Sobre todo con respecto ao futuro, que di un proverbio oriental deliciosamente irónico, non? Eu non o sei, eu creo que non vai haber moitos cambios, primeiro porque as urnas, os ciudadanos deste país, ratificaron a política do presidente Feijóo, e do PP, no seu conxunto, e a verdade é que, como aí dicía San Ignacio, en estado non de desolación, que non é o caso, pero en estado de euforia, tampouco convén facer moitos cambios, non? Neste sentido, penso que o presidente non fará moitos cambios, e acaso algúns retoques. Non hai moito xa onde recortar en consellerías, creo que son 8 as que temos neste momento. Que nombre un vicepresidente entra dentro do posible. Eu creo que se nomea algún vicepresidente, o mellor colocado indudablemente é o conselleiro Rueda, que é o que está máis cerca do poder, é o que conoce todos os entresixos dese poder. Como se interpretaría a decisión de crear unha vicepresidencia? Por exemplo, Javier ou Marta, como interpretaríades vos? Bueno, a clave madrileña aparecería de novo, só digo eu, para que non diga se vese ninguén máis obligado a decirlo. Vale, da igual, é dicir, a clave madrileña está con presidente, con vicepresidente, sota, con cabalo e con calquera outra figura da baralla, da igual. Pero evidentemente sí que é certo que o nomeamento dun vice, que eu creo que a mellor Rueda o ten moi merecido polo traballo feito pois como número 2, con moito traballo na sombra feito para o presidente na anterior legislatura, pois a mellor se pode perder ese, precisamente, para que non volva a saltar a polémica sobre o posible chimpo de Feijóo cara a Madrid. Se o nomea, pois, que haxa vice ou non haxa vicepresidentes, o importante é que haxa un equipo que goberna o país, na situación na que estamos, e postos a decir algo, me gustaría que se, penso unha cuestión persoal miña, creo que se nomeara unha vicepresidencia, podía facer unha vicepresidencia, por decirlo así, política que levara a Rueda, e unha vicepresidencia económica, por exemplo, que poidera levar a conselleira de Economía, non? De tal xeito que, polo menos, postos a ter un triunvirato con entidade de presidencia ou de poder asumir a presidencia, houbera tamén unha muller dentro deste
deste órgano, non? Que quedaría un pouco por encima do que son os conselleiros. Ahora, postos a zumbar conselleiros para fora, que o que nos permite poder lucubrar aquí, non? A máis con gratuidade absoluta, non? A coste cero, dado o coñecemento que tivemos dos datos do paro de outubro e tal, eu creo que unha patadiña a señora Mato non lle viría mal, e a verdade é que o señor Guerra tampouco fixo moitos méritos para seguir onde está. Bueno, a ver... Por dar dous nomes. Por dar dous nomes. A ver, Marta. Sí, bueno, a mí me pasa igual, o sea... Tampouco queres a Mato ni a Guerra. Predecir el futuro es muy difícil, ¿no? Y estar en la cabeza del presidente también. Yo creo que no va a disminuir los conselleiros, porque me parece que 8 conselleiros son pocos ya. Que nombre vicepresidente a Rueda, pues hombre, yo creo que lo merece y que además Rueda es una persona que como el secretario general del partido conoce perfectamente los entresijos también del partido, porque una de las cosas que no hay que descuidar cuando uno llega al gobierno es esa relación partido-gobierno, es decir, que no se separen demasiado, porque si no puede ser que uno esté gobernando para no se sabe muy bien quién. No quiero decir con esto que haya que gobernar para el Partido Popular, sino para todos los ciudadanos gallegos. Porque quiero decir que siempre que se separó el partido del gobierno, tanto en el PP como en el PSOE, las cosas no fueron bien. Es decir, yo creo que tienen que estar bastante trabados. Que luego haya una vicepresidenta económica, bueno, pues yo non lo veo mal. Por chamar que non consigo, porque que se hai unha vicepresidencia que poda chegar unha muller tamén a optar a ese... Sí, se habló también de Pedro Puy con una consellería macroeconómica, pero no lo sé, la verdad es que en estos momentos yo creo que el presidente Feijóo es como aquellos tiempos de Aznar, aquel cuaderno azul que todos los periodistas querían saber a ver qué tenía escrito, que yo sospecho que a lo mejor no tenía escrito nada, pero que nadie sabe efectivamente lo que va a hacer. Pepe, sí. De todas formas, estou de acordo co que decía Javier, que o importante aquí é que faga un equipo de goberno para gobernar este país. Son moita confianza, moitísima confianza que o pobo galego depositou en plena crisis e que está caendo no Partido Popular, e sobre todo no presidente Feijóo, que eu creo que é un triunfo basicamente del, non? Sobre todo del. Entón, o que procede agora é que o presidente, imagínome que estará en eso, porque é unha persona inteligente, non defraude ao pobo galego, é que goberne con un bo equipo e sin arrogancia das maiorías absolutas, que moitas veces é a tentación que ven a un partido, que chega a un partido despois de obter unha maioría tan holgada como esta, nin tampouco a debilidade dos gobernos en minoría. É dicir, que se poñan as pilas, que gobernen, sobre todo pensando que este país, como toda España, todo país, toda a nación, ten un gravísimo problema que é o paro, que coñecimos hoxe os datos realmente escalofriantes. E isto son dramas, cada parado é un drama, é unha cabeza pensando, son os brazos caídos, é un proxecto vital frustrado, e aí é onde ten que hincar o dente o goberno dentro das súas posibilidades, porque sabemos que a gobernanza agora dos países xa non depende exclusivamente de nós, sino que depende de Bruselas e de Alemania, fundamentalmente, non? Das políticas que veñen impostas de fora. Pero cos recursos que hai, e cas posibilidades que hai, por ben do país e por ben do partido tamén, que se poñan as pilas e que gobernen para mellorar un pouco as condicións de vida da xente. Yo creo que eso lo dijo ya el otro día Feijóo. O sea que, vamos, su primer importantísimo dedicación iba a ser conseguir rebajar el paro. Pues ten que cambiar de conselleira. Só digo así, claramente. Creo que tes algún nome que suxerirlle? No, pois a verdade é que non, é máis que creo que non estaría en condicións eso entrar no rollo pitoniso, porque perdería bastante credibilidade o que quero decir sobre esta. E é que, ademais, engadía precisamente un punto de arrogancia a súa ineficiencia, que eu creo que viría moi mal incluso nestos tempos, non? Eu creo que en política de emprego era moi difícil facer, no momento en que che cae por todos os condicionantes, pero axuda moi pouco que por encima, cando estás nunha situación difícil, non te poñas unhas orelleiras e queiras non ver, non queiras falar cos concellos, reduzas,
non ves as novedades nin ves as iniciativas en cuestión de políticas activas de emprego, eu creo que aí teñen que pegar un cambiazo, e máis cando fai o propio énfasis o presidente, me imagino que seguramente porque o notou, é dicir, nota que por aí terá que pegar un cambiazo e que terá que facer algo, non é porque eu lle teño unha inquina especial a ningún dos conselleiros, en xeral a todos. Es una de las prioridades porque es lógico. Decir, pero sí, eu creo que aí se notou 6 millones de parados, se notou bastante, pois a non hai que los política industrial eu creo que se esperaba moito máis, non? Unha persona que viña con certa imaxe de gurú e tal, Bueno, eu creo que se quedou as O cousas mellor así. nesta viaxe a Mal de Brasil todo, se ¿eh? trae Feijóo algún a contrato lo baixo mejor o se brazo, trae algo debajo del brazo. A ver se é Veremos. certo, a ver se é certo, porque os outros non aparecen, claro, xa foi debate de polémica durante Sí, a bueno, pero campaña. aparecerán. Pois a ver Marta cree que aparezan. aparecerán. Que sí, hombre, que están ya. Lo que Aparecerán pasa es que, porque senón isto vai aparecer o circo Ringling eso o está Mago firmado, Antón eso sacando está- para arriba e para baixo eso os está contratos ahí, de Pemex. Eso está aí. O que eu vexo para esta legislatura tamén é un peligro importante, como é o feito de que no Parlamento prácticamente a oposición sea un páramo, non? É dicir, a oposición vai estar capitalizada e capitaneada por Beiras, Sí, con pero- todas as súas butades e as súas estridencias, non? Entón, isto é un peligro para o Partido Popular, se non ten unha oposición, primeiro, que fiscalice a súa acción de goberno. Pois mira ti que creo que o Partido Popular vai potenciar a figura de Beiras o máis posible. No, Beiras potencias el solo, non No, fai xa, falta xa, que xa. potencie ninguén. Pero que vai a topar certa potenciación aí A tamén, mí porque parece eu creo que lle interesa ao A mí Partido parece que eso va Popular. a ser un problema. Que eso va a ser un problema serio, porque hace falta, como tú dices, una oposición fuerte. severa, claro. Pero a mí lo que me preocupa es que todos sabemos cómo es Beiras, sus butadas, sus puestas en escena, sus a veces, entre comillas, tonterías. Entonces, a mí lo que me preocupa es que tanto el PSOE como el BNG no quieran dejarse comer la escena por Beiras y se radicalicen todavía mucho más ellos. Entonces, puede haber ahí, pues no sé, un guirigay en donde sean difíciles los acuerdos. Porque ya sabemos que Beiras, a tenor de cómo hizo la campaña, que verdaderamente, en mi opinión, bueno, pues fue una barbaridad, desde el eslogan hasta los insultos, hasta todo lo demás. Pero mira que bo resultado tivo. Sí, pero bueno, Foi pero eso a efectiva. la larga se diluye, porque tú no puedes funcionar yendo a las vísceras, que es a donde fue Beiras, con los pancarteros y con toda esta gente. Hai compartido, bueno, logo Yo creo que hay que ser más serio, que tener otro discurso, que en el momento de las elecciones eso te puede suponer unos votos de más, de acuerdo, pero y cuando se terminan las elecciones, ¿tú qué vas a hacer? ¿Seguir con la pancarta? ¿Seguir dando con el zapato en la mesa? ¿Seguir con los gritos y con los insultos? ¿Y qué vas a proponer? ¿Vas a proponer algo? Aparte de gritar, aparte de decir, que es lo que me preocupa también, como dijo hoy o ayer la chica esta de Izquierda Unida, Yolanda, que iban a hacer frente al PP no solo en el Parlamento, sino también en la calle. ¿Cómo piensan hacerle frente en la calle? Pues no lo sé, la verdad, ¿eh? Es decir, a mí eso me preocupa. Y ya digo, me preocupa que el PSOE diga, bueno, nosotros no nos podemos quedar aquí en segunda fila, tenemos que salir también con fuerza, y que el bloque diga, a nosotros no nos van a comer las papas estos del Beiras, vamos a salir nosotros también, y entonces... No, pero vamos ten a unha ver. experiencia moi próxima todavía, e que lle foi moi rentable que antepoñer a sensatez, por exemplo, que mantivo Touriño na súa oposición, Claro. e que levou incluso a Por eso, ya, pero... pasar o sorpaso que lle fixera Beiras e de chegar incluso a gobernar, Pero non? por eso digo que me da miedo... En dúas atacadas. Me da por miedo decirlo que así. Pachi se incline por ese lado, porque creo que ganaría no, mucho más, Bueno, pero mucho más ahora hai un siendo proceso sensato. aberto onde terá Bueno, que ya, decidirse todo No, isto. eu creo que non pola sencilla razón, si son inteligentes Claro. desde o punto de vista político. Si son inteligentes desde o punto de vista político, nin o PSOE, nin o BNG se convirten nun partido antisistema, Radical, porque, claro. por definición, a misión da oposición é propor alternativas de goberno válidas e fiables que a población as perciba como tales e que sexan compradas pola población dentro de 4 anos, cando o PSOE e o Bloque se presenten de novo ás eleccións e eles teñan feito unha oposición rigurosa ás políticas que implemente o que quere implementar o Partido Popular. É dicir, servir de alternativa. Se se convirten nun partido antisistema, evidentemente non son alternativa, que probablemente
desta guisa percibeunos o povo galego, que non veu unha alternativa fiable, sólida, nin no Bloque, nin no Partido Socialista. De aí, e moitos desencantados, e outros non desencantados, se foran a Beiras, e outros foron a abstención, evidentemente. Como dicía Javier, no PSD está todo por decidir, e é así, non? Quería pedir vos opinión sobre esa renovación ordenada que se está a preparar, ese congreso que aínda non ten data. Dicía estes días Pachi Vázquez nunha emisora de radio que que prácticamente ninguén da estrutura do partido lle pedira a dimisión e que el tampouco lle pedira no seu momento a Touriño. Bueno, quería pedirvos, dicía tamén que estes debates é mellor facelos pois sen moito ruído, non? Porque iso sempre prexudica a imaxe do partido. Quería pedirvos unha opinión sobre como se está a facer esa reflexión, se vos parece que vai a cousa ben encamiñada, e tamén sobre esas quinielas con nomes que, por suposto, como sempre, empezan a xurdir, non? Como posibles sucesores de Pachi Vázquez. A ver, Javier, Marta, despois Pepe. Eu digo, que realmente é certo que todo este proceso que pos-noite electoral, non? Vamos a poñer un punto de inflexión nesa noite electoral, non? Na que coñeces os resultados, hai unha posta a disposición por parte do candidato a secretario xeral, non? Ao mesmo tempo que fai un ofrecemento de comandar a nave ata a chegada do que sería o Congreso Extraordinario, onde o partido se reúne para, eu creo que buscar algo máis que unha reflexión que podería tender incluso cara, entendas isto non en términos de principios de partido de principios de século, pero sí unha refundación, polo menos en términos ideolóxicos e de funcionamento de partido, de cara a adaptarse ao que é o século XXI, non? Eu creo que é algo que quedaba pendente tanto no Partido Socialista como, por ende, no Partido Socialista en Galicia, que é o PSDG, non? Entonces, eso fai que en este momento haxa un interese, eu creo que por parte de toda a militancia e por parte dos dirixentes de facer unha reflexión máis cargada de ideas. Pero claro, cando todo isto se produce despois dunha hecatombe electoral, pois hai outra presión tamén de tipo visceral, non? Na xente que claro, que fai pensar na búsqueda de liderazgos e de nombres que é normal que este aí. Pero creo que en este caso o Partido Socialista de Galicia ten que primeiro reflexionar por unha cuestión inmediata. Discrepo cos tempos que marcaba Pepe, porque os partidos políticos acúcialles o calendario electoral máis que de cada 4 anos. É dicir, a primeira visualización vai ser nas municipais, e aí é un momento en que o Bloque e o Partido Socialista si se van xogar moito, porque ademais no caso do Partido Socialista é terreno que consideran eles máis apropiado para o seu modo de xogo, non? Por dicirlo así, non? Un terreno de xogo no que se defenden mellor. Entonces, aí fai falta facer un plantexamento de empatía coa sociedade que se ten perdido. Non é só que non se entender a mensaxe de que se poda gobernar, non? Creo que hai un problema de empatía coa sociedade no funcionamento, na explicación do que se pretende, do modelo de país que se quere facer desde o Partido Socialista, e despois, ademais, eu creo que fai falta tamén unha renovación importante de cara a que tamén a sociedade poida visualizar que ese cambio pois vai liderado por persoas que teñen unha proxección probablemente temporal que outras pois xa non lles ofrecen, ou que lles parecen que están políticamente caducas, pois se teñen enfrentado e rexeitado pola xente en anteriores convocatorias electorais, non? Marta. Claro, yo también estoy de acuerdo en que primero hay que cambiar y reflexionar sobre las ideas, sobre lo que le ofrece el PSOE a la sociedad, y luego sobre las personas. Pero a mí me parece que Pachi Vázquez se está amparando un poco en el señor Rubalcaba. Es decir, si el señor Rubalcaba no dimitió cuando las elecciones generales, con el resultado que tuvo, ¿por qué voy a dimitir yo aunque haya tenido un mal resultado? Entonces, a mí me parece que empezar por las ideas, pero las personas también se tienen que renovar, porque si no la gente no verá con claridad esa renovación de ideas. Se necesitan otras caras. Y bueno, las caras hay que buscarlas, están ahí, y es cuestión de que salgan a la luz. La gente estaba hablando estos días, ¿no?, del presidente de la Diputación de Lugo, o de... É un nome que sempre está aí, non? Claro, lo que pasa es que... Ten un bo perfil, sí. Ten 45 anos, é unha persoa con preparación humana e formación política da bonda, porque, bueno, pois é presidente da Diputación de Lugo.
ten ademais, bueno, desde este militou no Partido Socialista das Xuventudes, coñece perfectamente a vida orgánica do partido, pero el mismo facía unha reflexión nese sentido en que non lle importaba quen pilotase durante este tempo tampouco a chegada a ese porto do Congreso extraordinario. Ben é certo que eu creo que tamén está con el problema de la operación non padece nada da saúde. Bueno, están pendientes de si aparece algo sin dar el paso, ¿no? Porque no vaya a ser que hai moitos que den andan el paso, pendientes por aí, pero non, bueno, creo que home, neste caso a él non me parece moi ben que sea prudente e me parece ben porque volvemos outra vez ás malditas coincidencias, entre comillas, nas que se producen determinados anuncios sobre procesos judiciais, non? Pero, aparte deso, creo que, de momento, hai outras persoas que sí poden estar pois a mellor máis mediatizadas un pouco por o tema do calendario lamentable, con el campeón, como por exemplo Pepe Blanco. Pepe Blanco podes decir, pois está esperando tal, non sei que, pois porque saliu no tema da operación. O problema non é tanto deste home, creo que non. O problema non é tanto de nomes desde o meu punto de vista, que tamén, senón de proxecto, non? Claro, de todas formas, o importante eu creo que sería unha reflexión de proxecto. O problema do Partido Socialista de Galicia deriva dos males e dos problemas que ten o Partido Socialista a nivel estatal, a nivel de España. Que proxecto ten para este país? Como afrontaría a solución da crisis despois da experiencia do goberno de Zapatero? Que idea ten de España? Porque en este momento non sabemos que PSOE, que idea ten de España o PSOE. En Cataluña ten unha idea, en Madrid parece que ten outra, aquí non se sabe. Entón, eu creo que é un problema de proxecto, de identidade nacional, de idea de España, de como afrontar a xestión da crisis, de si é capaz de volver a ilusionar con ese proxecto a poboación. E a partir dai os nomes. Eu, desde o meu punto de vista, o que sí ten que facer o Partido Socialista, pero a nivel nacional, e despois en Galicia, porque esta é unha franquicia. Vou te dicir unha cousa, aí discrepo. Primeiro, ten que deixar, unha das cousas que se ten que plantear o PSDG é precisamente deixar de ser franquicia. E segundo, vou te dicir ademais que deixe de ser franquicia dunha vez. Pero a ver, bueno, oye, ten algo que decidir os seus militantes. Entón ten que refundarse e facerse forte aquí. Pero esa falei de refundación, aquí se non facer sin falar dese modelo, de decir, de rematar con todos os ladrillos, tirar todos os ladrillos para facer de novo, senón refundar ben, oye, pois aproveitar os cimentos, non? E facelo, pois eso, facer unha refundación xa 3.0, non? É dicir, xa en términos pero entonces vamos a empezar con un PSC, con un PSG, con un PSC... Non fai falta, mira, non fai falta. O que si fai falta é que, por exemplo, durante a época de Emilio Pérez Touriño, antes de chegar ao goberno, que había esta mesma reflexión sobre o modelo de Estado, houve aportacións moi importantes da Federación Galega ao Partido Socialista relativas ao federalismo, de como facer un modelo federal de España, de que aportación podía facer Galicia en ese sentido, sendo, por decirlo así, a máis sensatas nestes termos das comunidades autónomas históricas. Bueno, pois ese papel ten que volver a xogar Galicia, porque tampouco pode ser que Galicia vai a xogar tamén, porque falando de franquicias, entre franquicias e sucursais, tampouco se vai a quedar Galicia nese feito de ser unha sucursal de Madrid que supoña ou que sirva de exemplo de como funciona isto para unha España máis unida e onde se vayan reducindo, por exemplo, ao mellor, non? O que as competencias que se ten, o desenvolvemento que se ten feito xa da España das autonomías. O que é todo o contrario, hai que seguir expandindo. Non pensemos que o demais é outra cousa, dentro do moito que ten de perigoso, non pensemos que, se ben é certo que ele está xogando axitando unha bombona bastante perigosa con moito gas dentro, pero que non deixa de ser unha bombona que un porcentaje moi alto é de gaseosa, porque claro, todo isto oculta un debate sobre a situación económica, o paro, o déficit de todo de Cataluña. Eso non nos esquezamos, e el preséntase a unhas eleccións xa, mañán, pasado mañán. Entonces, este debate, que lle ven moi ben ao Partido Popular en Madrid, ao Goberno de Madrid, que tamén distrae un pouco sobre esas mismas problemas a nivel do Estado en Cataluña,
pois ben, moi ben, pero, é dicir, eses ánimos separatistas haberá que ver como quedan despois do día 25, cando sean as eleccións en Cataluña. E, sin embargo, o modelo sí que hai que seguir expandindo e sí que hai que seguir cambiando. Eu creo que na maioría do Partido Socialista, incluído Bono, estaría por conseguir unha España de convivencia máis aberta e con un modelo federal, onde o Senado tería outro tipo de competencias. El tema del modelo federal siempre me hace gracia, entre comillas, por una razón, porque cuando se habla de la España federal, entonces salen los catalanes con el federalismo asimétrico. Es decir, federal sí, pero unos más que otros, porque ahí ese es el meollo de la cuestión. Es decir, Cataluña quiere ser un poquito más que los demás y el País Vasco quiere ser un poquito más que los demás. Sobre todo distintos. Y distintos. Bueno, por eso te digo que dicen, sí, federalismo sí, pero asimétrico. Nosotros con un poquito más de prebendas. Entonces, nunca, y aparte, que también me gustaría que me explicasen con calma la grandísima diferencia, que para mí casi no existe, entre un Estado autonómico y un Estado federal. Porque se habla de Estado federal, pero realmente la diferencia, a ver cuál es. Mínimas. Por eso. Mínimas, porque entonces, eu creo que o que faltou foi adaptar algúns órganos de decisión a nivel supraautonómico, o sea, a nivel federal, que non ten outro nombre, porque ese supraautonómico queda fatal, non se entende. Aquí el tema que debería ter asumido o Senado. El tema siempre es el mismo. Pasa que se parou en seco. Y el País Vasco se parou en seco porque tampouco interesou moito ao Partido Popular, tampouco nos engañemos. A ver, Pepe, que empezamos falando, saltamos xa a Cataluña, pero nada, logo volvemos a Galicia e imos saltando dun tema a outro. Sí, eu creo que o problema é de proxecto, de saber que queren ser, que queren ofertar a este país, que proxecto de país ofrecen aos ciudadanos e despois de personas. O que non poden dar é unha imaxe, como estuveron dando aquí en Galicia, que aquelo de Pío Cabanillas, que celebramos agora, por certo, o aniversario da súa morte, fai uns cuantos días, cuerpo a tierra que vienen los nuestros, pois era o que a impresión que estaban dando, porque salía un, salía outro, todos poñéndolle a proa a Pachi Vázquez, non sei se con razón ou sin ela, pero Camaño por un lado, Mar Barcón por outro, Leiceaga por outro, Ismael Rego, Beatriz Estallo, esta señora que foi conselleira de... Leiceaga creo que ainda non falou. A que foi conselleira con Feijóo... Bueno, pero... María José Caride por outro, en fin, era un guirigay de personas que todos aí non se sabía nin... En principio non ofertaron, ninguén ofertou ningún proxecto. Esa é a clave da situación. É dicir, nós queremos isto e imos ofrecer isto á ciudadanía, aos galegos, para que o valoren. Os 4 anos que dicía antes, é o tempo da oposición na Xunta, evidentemente, o PSOE ten outros plazos. Ten o plazo das municipais que están aí á volta da esquina, como quen di, non? Por iso, arroncar demasiado o proceso, eu creo que lles perjudica. Eu creo que se non se reconstituye e non se refunda como Dios manda, aproveitando os cimentos e as ideas base que as ten, que as hai dentro do PSOE, pode desaparecer. O PASOK en Grecia foi partido de goberno durante moitos anos. En as últimas eleccións acadou o 6,5%. E pode ocurrir tristemente para este país, porque eu creo que España e Galicia necesita un partido socialista forte, que sea alternativa de goberno, que o foi a toda agora, que gobernou máis tempo na democracia que o Partido Popular. Non hai que esquecerse. Con Felipe González gobernou 12 ou 13 anos, e con Zapatero 8 anos. E o PP gobernou con Aznar 8, e agora a legislatura que levamos non sei se outra anterior, non, creo que non. Entón, necesitamos ese Partido Socialista, por tanto necesitamos que se refunde e que se refunde ben, por ben do país e por ben deles. En este sentido, falamos incluso desde o punto de vista egoísta, sobre todo cos problemas que ten a nación española plantexados agora co nacionalismo catalán e probablemente co nacionalismo vasco, que se necesita o consenso dos dous partidos maioritarios. Bueno, temos que falar tamén do debate interno no seo do BNG, ímolo facer á volta da publicidade e tamén de Cataluña, empezamos a falar un pouco do asunto, á volta da publicidade no Faladoiro.